Espera, espera, espera. Sí, aquí ya me aparece un aviso de que está retransmitíndose en directo en Facebook. Venga, adelante. Benvidos á 19ª edición das Xornadas Blanco Freijeiro dende o Concello de Marín. Unha vez máis, queremos facervos chegar o noso interese, a nosa preocupación por seguir formándonos e seguir sabendo da nosa cultura, do noso patrimonio, da nosa historia. Este ano é un ano especial, que non podemos facelo presencialmente, pero non queremos deixar de facelo, de ter a oportunidade de abrir estas xornadas a máis participantes para que, dende onde esteades, podades participar e estar connosco e con todos os ponentes que van a acompañarnos ao largo desta semana. Este ano, 2020, adicamos o Camiño de Santiago. Como sabedes, o ano que ven nos atopamos ante o Ano Santo, o ano 2021, e vamos a coñecer dende Marín todo aquel interés que hemos creado ao longo do todo o mundo gracias ao Camiño de Santiago. Acompáñanos, non podo deixar de dar as gracias á familia Blanco Freijeiro, que como todos os anos está connosco, auspiciando, propiciando e facilitando que podamos facer estas xornadas. Vou dar paso a unhas palabras de benvida que ten o sobeño de Blanco Freijeiro, Gonzalo Sancho, e deixo vos con el. Moitas gracias por asistir. Eso no lo tienes ahí. Tienes que de seguridad. Boas tardes. Este ano as 19ª Xornadas de Arte, Arqueoloxía e Historia Blanco Freijeiro levan por título O Camiño de Santiago. Como voceiro da familia Blanco Freijeiro quero dar lectura o máis sucinta que poida do boletín da Real Academia de Historia de don Isidoro Millán González Pardo e Blanco Freijeiro, que leva por título Hallazgo en el mausoleo del apóstol Santiago, del título sepulcral griego de su discípulo San Atanasio. Blanco Freijeiro e don Isidoro Millán González Pardo eran amigos, eran galegos, eran miembros da Real Academia de Historia e coñecedores das linguas clásicas e, sobre todo, da epigrafía, unha ciencia moi necesaria para o que ven de seguido, non? Coñecer, posto que as linguas son vivas, están en constante evolución e, a modo de exemplo, non é o mismo o galego que utilizaba Martín Codas que o utilizaba Rosalía de Castro o que podemos utilizar hoxe en día, non? Como decía, o título é Hallazgo en el mausoleo del apóstol Santiago, del título sepulcral griego de su discípulo San Atanasio. Esto es lo que hoy tenemos el honor de ofrecer como primicia a la consideración de esta Real Academia, en emocionado recuerdo a la diligencia con que dos de sus antiguos miembros de número, el padre Fidel Fita y don Aurelio Fernández Guerra, acudieron a Santiago a refrendar las exploraciones que hace un siglo realizaron allí los canónigos don Antonio López Ferreiro, correspondente de la Academia, y don José Lavín Cabello en el subsuelo de la catedral. Los resultados logrados por estos en el siglo XIX, faltos de una exposición completa y sistemática, no fueron lo bastante iluminadores para inducir a gran parte de la crítica a tomarlos en consideración como elemento de contraste con las deducciones que las fuentes literarias y documentales permitían sacar de la tradición jacobea. Solicitada en septiembre de 1988 autorización del presidente del Cabildo, don Juan Martínez Bretal, para penetrar en el
edículo del apóstol a fin de examinar, medir y fotografiar todos los elementos que convenían al propósito de fabricar la maqueta, permanecimos en él durante bastantes horas, varias noches del pasado septiembre, cerradas ya las puertas de la basílica, lo que nos permitió realizar dos comprobaciones. Una, la de la existencia de fenestelas, de culto martirial en dos lóculos laterales. Dos, la del título sepulcral de San Atanasio en el interior de su propio lóculo con la siguiente inscripción: Atanasius mártir, en dos líneas de clara cursiva griega. Bueno, isto foi o que aportaron eles no seu momento para a Real Academia sobre esta escavación que ali fixeron. En nome da familia, como decía, volvo a dar as gracias ao Concello de Marín por seguir con estas xornadas, aos ponentes e, como non, a este público incondicional que ano tras ano permite darlle vida a estas xornadas. Moitas gracias. E agora imos comenzar. Vou dar paso a Juan Castro Carrera, que é o coordinador das xornadas Blanco Freijeiro, que vai acompañarnos toda a semana. Vamos a comenzar xa. Juan, cando queiras. Boas tardes a todos. Hoxe temos o prazer de ter con nós na xornada inaugural ao profesor Ramón Fábregas Valcarce. Lle planteamos o reto de facer esta introducción, estes antecedentes, a temática do Camiño de Santiago, e afortunadamente o aceptou. Ramón Fábregas é catedrático de Prehistoria da Universidade de Santiago de Compostela, ten un longuísimo currículum vinculado á investigación en prehistoria, dende o Neolítico, a Idade do Bronce, pasando polo Calcolítico, tense dedicado de forma especial á cultura material do megalitismo e á arte rupestre no aire libre, e ten participado como colaborador ou como responsable principal en numerosos proxectos de investigación, ben en ámbito internacional, nacional e autonómico, por suposto, con muitísimos proxectos en Galicia. Esta longa trayectoria a ten concretado nunha ampla produción científica, case 100 libros e capítulos de libros, máis de 100 artigos en revistas científicas, 7 teses doutorais lidas baixo a súa dirección, etc. Non nos imos estender máis, vamos a dar paso ao profesor Fábregas coa súa conferencia Camiñantes e Rutas do Pasado e, como adoitamos facer cada ano, introducimos o relator nun aplauso na sala de conferencias da biblioteca. Neste caso vai ser nun Marín virtual e vamos a dar, por suposto, un aplauso virtual. Moitas grazas. Entro xa ou... Sí, Ramón, cando queiras xa... Moi ben. Vou dar a compartir pantalla, pois, non? Vamos a dar. Compartir. Moi ben. Pois, antes de nada, moitísimas grazas ao Concello de Marín por terme convidado, por esta iniciativa con esta tan grande continuidade. Isto non é habitual e hai que poñelo moi de valor neste país de paixóns sempre elevadas, pero esforzos moitas veces entrecortados. E tamén quero darlle as grazas personalmente a Juan Carlos Castro Carrera, que foi que como el ben dixo, plantexou este reto que espero poder enfrontar dunha maneira adecuada. E, naturalmente, para min é unha honra, citando ao gran sabio Isaac Newton, camiñar sobre ombreiros de xigantes. Neste caso, unha persoa, un galego, un arqueólogo como o profesor Blanco Freijeiro, pues, que duda cabe que seguir
ou intentar, polo menos, seguir nos seus pasos, pois, para min é, sen dúbida, unha gran honra. Debo dicir unha cousa, e é que apenas vou falar dos camiños xacobeos, só ao final farei algunhas alusións, pero sí vou intentar falar das rutas, dos movimentos no pasado máis remoto en diversos lugares, incluído a outro lado do charco. En fin, sen máis, vamos empezar, que senón non acabamos máis. Hai sempre unha idea de que as poboacións do pasado, ou mesmo xa de épocas históricas, vivían bastante pechados, bastante constreñidos nese pequeno mundo, que non se desprazaban, xa fosen como os da dereita, cazadores recolectores, ou xa pois labregos e gandeiros. Citando o famoso científico Galileo Galilei, sen embargo, se moven. E é unha cousa que cada vez temos máis clara. E se moven dende períodos moi antigos. Isto que temos aquí é un enterramento que se encontra en Rusia, que ten 32.000 anos de antigüidade. Ben, se pensaba, é unha cousa bastante interesante, porque se coñecía xa dende hai anos, se pensaban que era un home e unha muller, resulta que coas novas técnicas de análise isotópica, xenética, agora se ve que non son un home e unha muller, son dous mozos, para empezar, e ni siquiera son parientes, están bastante afastados desde o punto de vista xenético, pero que ademais análise dos isótopos, é dicir, unha serie de elementos que se atopan nos seus osos, deron a sorpresa de sinalar estas xentes. Este enterramento se localiza na localidade de Sungir. E resulta que estes dos mozos de hai 32.000 anos, aí no medio de Rusia, teñen bastante parentesco, desde o punto de vista xenético, con xentes, con individuos dun xacemento que se encontra a centos de kilómetros, a máis ao sur, que é o de Kostenki. É dicir, esta xente se desplazaba, xa en aqueles momentos fríos, por outra banda, centos de kilómetros mantían relacións con grupos moi afastados entre sí. Pero que, ademais, e aproveito para comentar, as xentes de Kostenki utilizaban como adorno cunchas que veñen do Mar Negro. O Mar Negro está aí á esquerda, hai un recantiño aí da parte norte do Mar Negro, a súa vez tamén a varios centos de kilómetros de distancia. E estamos, por lo tanto, xa falando dunha xente moi antiga. Nos movemos aínda no mundo dos cazadores e recolectores. Agora cambiamos, nos desplazamos a América. A América de hai 13.000 anos. E nos encontramos cunhas xentes que traballan mayoritariamente un tipo de rocha para fabricar as súas puntas. As puntas coas que cazaban mamuts e outros grandes animais. E resulta que eles podían dispor, isto é curioso e interesante, podían dispor de outra serie de fontes de materia prima. Aquí estas zonas 5, 4, 3, 2, que estaban máis próximas ao sitio onde eles vivían. Sin embargo, decidiron que a maior parte do material co que traballaban as súas puntas viría de aquí, a 450, 510 kilómetros en liña recta. Pero isto é unha falacia. Realmente o camiño máis corto para chegar ali anda en torno aos 800 kilómetros. E de novo estamos falando dun momento máis frío que actual. Esta xente mantiña relacións, se desplazaban a grandes distancias porque lles daba gana, non porque lles fixera ni siquiera falta, porque tiñan materias primas idóneas para traballar, para fabricar esas maravillosas puntas de lanza. E máis, decidiron que lle gustaba máis o material exótico. Bueno, unha cita machadiana, caminante non hai camino. Bueno, pois hai algún camiño. Coñecemos algún camiño. Isto é do suroeste de Inglaterra, xa casi petando en Cornualles. Unha zona
de unha zona de tremedal, de tremoal, unha zona moi húmeda, que para circular requería ou ben utilizar barcos, e de feito se encontraron algunhas canoas, aquí están marcadas, no medio da turba, e tamén fixeron toda unha serie de pasadeiras de varios centos de metros. Aquí temos unha delas, unha reconstrucción, e a reconstrucción do seu uso. Pasadeiras para acceder a determinados lugares, quizás lugares onde había máis caza, onde tamén pescaban. Esta é unha zona que era medio de turbeira, medio de lagoa. Pero tamén sitios onde eles abandonaron a propósito, non os perderon, materiais como este machado. É un machado de xadeíta. A xadeíta non existe no suroeste de Inglaterra, non existe en toda Inglaterra, ven dos Alpes. Logo veremos isto mesmo. É dicir, era unha peza importada dende unha distancia moi lonxana, e que, por algunha razón, posiblemente ceremonial, depositaron á beira deste camiño levantado polo que transitaban quizáis diariamente. Non é a única pista, hai outras pistas incluso máis complexas aquí nesta mesma zona. Esta é un pouco máis tardía. A anterior é máis ou menos de uns 6.000 anos. Esta de aquí sería de uns 6.000 anos de antigüidade. Esta tería uns 4.000 anos. Está perfectamente conservada porque o pantano a cubriu. Si, isto non é un caso único. Se nos vamos a Irlanda, se coñecen tamén varias destas pistas. Pistas de madera, neste caso, con estas grandes vigas postas de través sobre unha serie de troncos. Se pensa que esta estrutura estaba xa máis vinculada non tanto á circulación a pé como ao uso dos carros. E isto me leva a que no cuarto milenio antes de Cristo, é dicir, hai 6.000 anos, en algúns lugares de Europa, xa comezan a utilizarse os carros. E incluso, para eles debía ter unha significación moi importante. Era unha gran novedade, o uso da roda para o transporte, e fan este tipo de copas que reproducen os carros e que os deixan despois nos enterramentos, por exemplo. Pero coñecemos tamén un fragmento de roda e o eixo dun carro e, se se fixan, se remonta a 3.000 anos antes de Cristo. Estamos falando de hai 5.000 anos. Esta sería unha reconstrucción dese carro. Un carro máis sinxelo co que víamos antes. Non obstante, hai que ter en conta que, polo que respecta aos movementos por terra, o básico é o transporte humano. É dicir, a saca, a mochila, o trineo, tirado directamente polos homes e mulleres que existían nesta época. Porque hai que pensar que os carros, non habendo máis que pistas moi cortas para ir a sitios moi concretos, terían unha función, un papel limitado, no fondo, para transportar. E a besta humana, é dicir, o recurso a forza humana vai seguir sendo fundamental durante moito tempo. Eso sí, pouco despois vamos ter xa en Europa Central domesticado o cabalo. E o cabalo, antes incluso de que se monte, probablemente se utiliza como besta de carga. Ben, should I stay or should I go? Rememorando unha famosa canción dun grupo inglés. Un dilema femenino. Agora xa nos movemos un pouco máis adiante. Estamos na idade do bronce, estamos falando de hai 3.500, 3.600 anos. Unhas comunidades sedentarias, de gandeiros, de labregos, concretamente neste recuncho sureño, meridional de Alemania. Cerca de Augsburgo
se fan unha serie de excavacións que descubren un conxunto de cementerios. E que, entón, cando se fan análises de tipo xenético e de isótopos, se descubre que hai unha serie de mulleres, e son mulleres, pero mulleres de alto estatus, mulleres que nos seus enterramentos se levan con elas adornos de bronce, con esta cabeza dunha agulla. E resulta que estas mulleres, polos isótopos nos seus osos, apunta a que veñen do que hoxe a República Checa. É dicir, parece entón que nestes momentos, en particular, as mulleres, sobre todo as mulleres de alta posición, se desplazaban e se traían con elas algúns elementos culturais, xollas ou adornos que lles eran propios. Hai un exemplo espectacular, casi por esta mesma época, pero neste caso ven de Dinamarca. É un sitio que se chama Edveld. Se encontrou baixo un túmulo un cadaleito moi ben conservado e no seu interior o corpo dunha moza. Mellor dito, o corpo non, os osos desapareceran, pero se conservaban, non sei se poden observalo, se conservaba moi ben a súa cabeleira, unha cabeleira loira, as uñas, o seu vestido, unha falda de febra de lana, unha especie de chaqueta, etcétera, etcétera. Ben, se fixeron unha serie de análises, se conservaban os seus dentes, se fixeron unha serie de análises sobre todos estes materiais. E, por certo, había tamén acompañando a esta muller nova, 20 anos aproximadamente, había tamén os restos dunha rapaza. Ben, que deron estes análises? Pois deron que esta muller enterrada aquí en Edveld, en Dinamarca, posiblemente proviña de aquí, desta rexión, da Selva Negra. Isto coincidiría ademais con algúns dos obxetos que ali se encontraron. Fíxense entón a gran distancia que esta muller cubriu, quizáis para casar con alguén dali ou por algunha outra razón que non coñecemos, pero posiblemente non estamos falando, podíamos pensar, bueno, pois foi un secuestro, a levaron nun raid, non, porque lle deron un enterramento de categoría, para ela sola, nun túmulo, acompañada de elementos de bronce. É dicir, dá impresión como que hai un trasego, un movimento de xentes de elevada posición e que se están movendo, pois, como víamos antes, de aquí da República Checa á zona de Augsburgo, da zona da Selva Negra en Baden-Württemberg, cara a Dinamarca nestes momentos. Así que, de repente, vemos, bueno, unha xente que sí, que vivía no seu pueblo, que a meirande parte deles quizáis non se desplazaban 20 kilómetros en toda a súa vida dese núcleo, dese territorio que era o seu mundo coñecido, pero algunha xente en certas circunstancias, quizáis moita xente, tamén se desplazaban, comerciaban, se movían eles mesmos. Un dos grandes cambios, retrocedo un pouco, un dos grandes cambios na historia de Europa ven dado pola chamada Revolución Neolítica. É dicir, o paso á produción de alimentos, á agricultura, á gandeiría, a un modo de vida máis sedentario, e unha das grandes cuestións é como tivo lugar iso. Foi un desenvolvemento local, unha descoberta que se produciu en moitos lugares. De feito, sabemos que en diferentes lugares do mundo o paso á economía produtora, o paso ao neolítico, tivo lugar de maneira completamente independente. Non parece ser ese o caso de Europa. E os estudos xenéticos, efectivamente, nos sinalan a intrusión. Vemos, se avanzamos dende arriba
para baixo, de esquerda para a dereita, ao longo do tempo, dende os momentos anteriores, hai 14.000 anos, a entrada ao Neolítico, ata o momento no que o Neolítico xa está perfectamente instalado, xa estamos a punto xa de entrar no Calcolítico. Fíxense nesta, en particular, nestes círculos laranxa. Isto se corresponde con poboación anatólica, é dicir, unha poboación neolítica con moita anterioridade ao Neolítico europeo. E estas cores, azuis, verdes, se corresponden con grupos xenéticos que son propios dos cazadores-recolectores, dos nativos europeos. Para entendernos, hai 8.000 anos. A medida que vai entrando o Neolítico en Europa, a componente xenética de orixe anatólica, noutras palabras, xente de Anatolia ou do Próximo Oriente en xeral, comeza a xogar un papel moi importante. E se van expandindo, estamos mesmo na Península Ibérica, pero, ollo, non se trata dunha sustitución. Agora o veremos tamén no caso da Península Ibérica. Hai, especialmente nos lugares quizáis máis aillados, se preserva a base poboacional propia dos cazadores-recolectores que existían ali. Se xuntan con estas xentes chegadas, en último caso, do Próximo Oriente, pero non desaparecen. Podémoslo ver aquí, nestes circuliños que nos falan das componentes xenéticas, e vemos esta parte azul, por exemplo, esta parte máis malva, que nos indican a conservación, a perduración de poboacións europeas, nativas, anteriores ao Neolítico. Pero, en todo caso, o Neolítico é traído por un movimento, non sei se chamarlle un movimento migratorio, quizás non teña unha escala tan grande, pero, en todo caso, un movimento de tipo endémico, de poboación. Se entramos ao caso concreto da Península Ibérica, se se fixan vostedes, isto que pon aquí, HG, se refire a cazadores-recolectores, un acrónimo en inglés. E isto se corresponde con grupos xenéticos que son propios da Península Ibérica e anteriores á neolitización da península. Ben, que vemos no Neolítico? Pois, se se fixan nas áreas que estarían máis abertas a chegada por vía marítima ou ao longo da costa mediterránea desas xentes, que en último caso veñen do Próximo Oriente, as componentes dos grupos de cazadores-recolectores son moi pequenas. Vemos aquí este pequeno sector deste queixiño, aquí este outro tamén, e este que é un poquinho máis importante, pero vemos como a maior parte das componentes son de outro tipo de procedencia, non son nativos. Incluso aquí, por exemplo, se volve a ver. Pero se nos metemos xa máis, por exemplo, cara ao noroeste, na parte alta da depresión do Ebro, fíxense como esa componente de cazadores-recolectores xoga un papel máis grande, igual que aquí na zona portuguesa. Aquí non temos aínda demasiados datos, pero moi probablemente aquí o que vai indicar é que a chegada de poboacións alleas é menor, a incidencia desas migracións, desa entrada de poboacións foráneas, é bastante menor do que acontece no sur e no levante peninsular. Insisto, non se trata que desapareza, porque incluso cando nos movemos en momentos xa posteriores, vemos como aínda se conservan, vemos aquí esta cor, por exemplo, aquí, se conservan aínda aquí, se conservan componentes da poboación original. Non estamos falando dun exterminio, dunha sustitución das poboacións existentes con anterioridade, pero sí temos documentada a chegada por vía terrestre, por vía marítima,
Ben, eso xa é outra cuestión. Falando do mar, ata agora, máis ou menos de maneira implícita, aludín a movimentos por vía terrestre. Pero temos, por exemplo, na fachada occidental europea, temos indicios cada vez máis claros da existencia de movimentos de desplazamentos necesariamente por vía marítima que comunican pois o sur de Escandinavia coas illas británicas, Inglaterra co oeste de Francia, Irlanda con Inglaterra e posiblemente o noroeste da península ou oeste, a fachada occidental da península ibérica con Bretaña. Coñecemos dos comezos da Idade do Bronce, cada vez se coñecen máis botes como que aparece aquí reconstruído, botes cos que, sen dúbida, con gran risco, estas xentes pois abordaron travesías que, desde logo, neste caso, pois son certamente levan implícito un gran perigo, un océano como o Atlántico que é bastante máis violento nas súas tormentas do que pode ser habitualmente o Mediterráneo. E así, por exemplo, e agora volvo a ese machado que aparecía aquí, a carón dese camiño, aquí no suroeste de Inglaterra, ven de aquí. É unha xadeíta de orixe alpina. Bueno, pois este tipo de machados ou os machados perforados que se encontran en grandes cantidades en Bretaña, os encontramos tamén na Península Ibérica e, en concreto, os machados perforados se concentran en esta zona, suxerindo que hai algún tipo de comunicación de maneira máis ou menos directa, por vía marítima, co mundo bretón. Pero que, ademais, en Bretaña están recibindo varicita ibérica. E que é a varicita? A varicita é unha rocha de cor verdoso azulado que se pon de moda, por así decirlo, a partir do quinto milenio antes de Cristo, en Europa occidental, pero que se localiza e explotada en puntos moi concretos, nada máis. Un destes é aquí, en Palazuelo. Temos aquí outra mina desa época en Huelva, en Encinasola, e outra mina moi ben coñecida aquí en Barcelona, na localidade de Gavá. Por tanto, é moi posible que esa varicita ibérica, entre outros, viaxara, ou esa varicita do occidente de Iberia, viaxara por vía marítima a Bretaña, e ali formase parte un colar de varicita dun túmulo bretón. Hai que pensar, volvo outra vez ao que comentaba antes, estamos falando de viaxes arriscadas. Aquí isto non é o mundo global. Aquí non están comendo, como facemos agora, cereixas chilenas en pleno inverno en Galicia, ou trigo ucraniano co que se fai o pan en Madrid, por exemplo. Non. É dicir, aquí estamos falando de viaxes que podemos casi calificar como de viaxes excepcionais, de viaxes heroicas, extraordinarias, nas que se achegaban materiais aos que se lle concedía un gran valor crematístico, entre comillas, ou, sobre todo, simbólico. Aquí temos dous elementos, son os collares con espaciadores. Os espaciadores son estas pezas, collares complexos, feitos en ámbar. E os encontramos en todos estes sitios. E o ámbar o encontramos en Europa Central, o encontramos tamén, ainda que non figura aquí, se está descubrindo aquí en xacementos da Península Ibérica e no sur de Grecia. E se fan imitacións, neste caso en Acibeche. De onde ven o ámbar? Entre outros sitios, pero basicamente de aquí desta rexión, do Báltico. E para chegar a Inglaterra, casi seguro, se utiliza
se fai por vía marítima. Os propios daneses, en navallas de afeitar de mediados do segundo milenio, antes de Cristo, representan, ven aquí, os barcos, incluso coas ondas, flotando nas ondas mariñas. Aquí temos dous exemplos, son un tipo particular de navallas de afeitar feitas en bronce e que amosan claramente que este tipo de viaxes tiñan unhas connotacións moi particulares. Non estamos falando, por así decirlo, de mercachifles, vendendo pois baratijas, vendendo contas. Non. Isto é un tipo de intercambio moi orientado e que dota dun gran prestixio aos seus protagonistas. Pero tamén é verdad que nos últimos anos as análisis que se fan e que se están facendo do metal, do cobre e do estaño co que se fabrican ferramentas aquí, armas, no sur de Escandinavia se está descubrindo que o estaño ven de aquí, de Cornualles, e o cobre ven de sitios como o norte do Tirol, de Cerdeña, a prata ven da zona do Laurio. Podían pensar, bueno, foi unha cousa accidental, pero que resulta que hai ámbar báltico. Hai ámbar báltico aquí, hai ámbar báltico aquí, tamén aquí, e aquí, e mesmo en Chipre. É dicir, que estas xentes, grazas ao ámbar, se surtían dunha materia prima que eles non podían explotar. Non había bons xacementos de cobre neste momento explotables, coa tecnoloxía que tiñan eles nese momento. E mesmo así, pois, teñen unha metalurxia moi desenvolvida, co cobre dos demais. Neste caso, sí que podemos falar xa dun tipo de economía xa non tanto de prestixio, xa non tanto do obxecto extraordinario, do obxecto que está dotado de valor simbólico, sino, neste caso, xa dunha materia prima, xa dun certo peso e dunha certa cantidade dela ao longo de varios séculos. Así que, de novo, outra vez, ese mundo que se ven basicamente un mundo autónomo, autosuficiente, ao mesmo tempo tamén recurre ou explota recursos ás veces localizados a grandes distancias. Temos evidencias, e agora nos movemos ao outro lado do Atlántico. Nos movemos a mediados do segundo milenio, nun lugar que se localiza aquí no sureste dos actuais Estados Unidos. Neste punto se chama Poverty Point. É interesante este sitio por unha razón, porque aquí hai unhas grandes construcións, pero que as fan xentes que non eran labregos nin gandeiros, eran cazadores aínda. En teoría, por tanto, non son sedentarios, non vivían ali. Entón, isto plantexa unha cousa moi interesante, e é que neste sitio, ao longo de medio milenio, 600 anos, se fan unha serie de construcións de grandes dimensións por parte de xentes que non residían ali. Estamos falando posiblemente dun lugar que tiña un carácter ceremonial, ao que acudían xentes dende distancias moi lonxanas. Estaban ali uns días, consumían moita comida, agora veremos unha evidencia desto, facían non sei se se ve unha foto aérea, fixeron esta serie de bancais, un gran túmulo, aquí vemos un plano, aquí está o gran túmulo, eses bancais. Esta sería unha reconstrucción. Neses bancais hai evidencias de cociña, pero non hai vivendas. É dicir, a impresión que dá é que estes bancais cerran este espazo, unha praza, que aquí se fan todas as ceremonias, se traen materiais de distancias moi lonxanas, se consume peixes, carne, outros alimentos, se cociña ali, e logo a xente se vai.
E isto ao longo, como digo, de máis de medio milenio. O sitio evoluciona ao longo deste tempo, cada vez máis complexo, ata a fase final. Despois de 600 anos, o sitio é abandonado. E encontramos, pois aquí están, este é Poverty Point, e esta é a procedencia de algúns dos obxetos que ali se encontran. Magnetita, por exemplo, para facer pesas de rede, galena, tamén para facer pesos ou outros obxetos, cuarcita, sílex, de procedencias moi distantes, a centos de kilómetros ou miles de kilómetros en algúns casos. E isto que temos aquí hai millóns de bolas de arxila. Aquí non hai pedra. Todo isto está feito con terra. Non hai pedra. E entón, eles que fan para cociñar? Fan grandes buratos na terra, fan fornos na terra, quentan nas fogueiras esas bolas de arxila, cando están ben quentes, as meten neses buratos, meten a comida, tápano, e así se fai. É un tipo de cociñado que se coñece en outros lugares, só que aquí, normalmente se utilizan pedras para quentar. Aquí, como non hai, isto é unha zona aluvial, está na chaira de asulagamento do río Mississippi, pois o que fan son esas pelotas de arxila, as cocen e logo se quentan aí. É dicir, estamos nun lugar, Poverty Point, a mediados do segundo milenio, nun momento en que non hai gandeiros, non hai agricultores nesta zona, pero a xente aínda así sinta a necesidade de xuntarse en determinados momentos do ano e mesmo, traendo obxetos valiosos, abandonándoos aí no curso de ceremonias que non sabemos moi ben a súa natureza. Pero nos volven a falar outra vez desa interconexión que existe entre estas xentes, mesmo, insisto, que son cazadores e recolectores. Ben, volvemos cruzar en sentido inverso o charco e nos vamos aquí a Galicia. Vou terminar aquí esta charla para non estenderme demasiado. Galicia, ata que nos fixeron as autovías e unha vez que remate o famoso AVE, é un país relativamente aillado nese cadrante noroeste, pero ten unhas vías naturais moi claras, unha dende o norte, ao longo da Rasa Cantábrica, a vía meridional ao longo da planicie costeira portuguesa, que se prolonga aquí nun sistema de fallas que chega ata a zona de Carballo, e logo dúas entradas ao longo do Val do Sil, comunica aquí co Bierzo, e outra zona aquí a través dunha serie de presións e de fallas que comunica a zona transmontana e coa área de Berín, etc. Ben, logo hai unhas vías secundarias que van ter certa importancia, por exemplo, no que ten que ver co camiño xacobeo, neste caso, co primitivo, ou co poboamento, por exemplo, os ríos como o río Limia, o río Miño, a conca do Miño, xogan un papel importante nesa comunicación. O que temos aí á esquerda son toda a serie de camiños, o camiño do norte, o camiño primitivo, o camiño francés cunha desviación aquí, o camiño portugués, o camiño inglés, etc. Isto, en certa medida, xa o debían coñecer estas xentes porque o primeiro poboamento do noroeste posiblemente sigue estas dúas rutas ao longo do Val do Douro para entrar ben por aquí, pola zona do Val do Sil, ou ben por riba do Cebreiro, ou por esta vía. Logo se expanden cara ao norte, seguindo
a prolongación da planicie litoral, ou o Val do Miño ata Monforte e logo cara ao norte. E logo a rasa, neste caso, posiblemente se utiliza para, dende aquí, poboar a zona cantábrica, dende Galicia. Cando nos movemos xa no Paleolítico superior, é dicir, xa non estamos falando, pois, os primeiros pobladores, quizáis 300, 400 mil anos. Cando nos movemos hai uns 30.000 anos aproximadamente, a dirección invírtese. Posiblemente os humanos modernos, os nosos directos de Manceiros chegan ao longo dese camiño do norte, desa rasa. E logo poden meterse por aí, polo que logo vai ser o camiño primitivo, e ocupar sitios, temos evidencias desas primeiras ocupacións en sitios como pode ser Eirós ou a Cova da Valiña, montándose pues, eses 30.000 anos. E xa en momentos posteriores do Paleolítico superior, seguindo o curso do Navia, ou dende a rasa litoral subindo cara ao xistral, xa nos momentos xa máis tardíos do Paleolítico superior, temos ese emprego desas rutas, a través das cales chegan obxetos que proveñen, en último caso, ou que nos relacionan coas comunidades de cazadores-recolectores da zona do Cantábrico. É dicir, outra vez estamos con xentes que viven basicamente en territorios máis ou menos próximos aos lugares de asentamento que coñecemos, pero que manteñen relacións a distancia, con comunidades de aquí, de Asturias particularmente. Sabemos que incluso aquí en Monforte temos un sitio en Valverde que máis ou menos dai uns 20.000 anos, no que utilizan sílex que provén da Asturias central. E isto nun momento particularmente frío. Vamos ver agora. Pois claro, as vías naturais moitas veces non teñen en conta as circunstancias climáticas. Hai moitos momentos no curso do Paleolítico superior no que unha boa parte das rexións, das áreas que nos comunican cara ao leste e cara ao sur, teñen unha cuberta de neve e de xeo. O cal, por exemplo, aquí o camiño francés, en moitos momentos, o que logo vai ser o camiño francés, non é practicable. E, sin embargo, adquiría moito valor a ruta libre de xeos ao longo do río Sil, como estamos aí exemplificado. Volvendo a Eirós. Eirós, por certo, a carón do camiño francés, do camiño xacobeo. Xa dixe que iba a facer algunha alusión, cando menos mínima, nunha situación moi estratégica, vixiando por unha banda o val alto do Navia, que daba comunicación co mundo das sociedades de cazadores-recolectores de asturianas, pero ao mesmo tempo tamén preto da conca do Miño e da Bacía de Monforte, onde hai pois, moita ocupación durante o Paleolítico. Pero agora nos movemos xa a un momento máis recente, ao Neolítico. E vemos, aquí un achado, que é un vaso, unha xerra, decorada con decoración, co que se chama con impresión cardial, con impresión dunha berberecho, co cal se fan, aquí temos unha especie de reconstrucción de como se farían esa reconstrucción cando a arxila aínda está blanda, é dicir, previo á cocción. Ben, esta sería unha reconstrucción desa xerra que ten uns parentes, uns paralelos moi semellantes en xacementos cardiais moi antigos do centro e sur de Portugal. Pezas como esta, nesta área, e tamén aquí no sur. Entón, temos que
é posible que haxa algún tipo de... Isto é un achado aillado, que se corresponde cunha cronoloxía na que, en principio, aínda non existe o neolítico en Galicia. Estamos quizáis ante o desplazamento de alguén que se leva de alguén procedente de aquí, deste núcleo neolítico, quizáis a un primeiro núcleo neolítico de xentes de agricultores e gandeiros que se instala aquí nas Rías Baixas e que manteñen quizás relacións co que son aínda cazadores-recolectores aquí na montaña luguesa, e quizáis como esas mulleres de Dinamarca, ou esas mulleres dos cementerios de Augsburgo, pois, pero moito antes, claro, no quinto milenio antes de Cristo, pois quizá se levou como prenda o seu casamento, unha cerámica que era moi apreciada, que era, bueno, significaba algo, un mundo completamente diferente, unha forma de vida radicalmente distinta da que levaban a xentes que nese momento, inicios do quinto milenio, finais do sexto milenio, pues, levaban unha vida aínda pues, móvil, baseada pues, na caza e na recolección. Pero, bueno, outra vez vemos esa idea de conexión, esa idea de xentes en movimento. E falando de movimento, unha idea, e isto xa dende os primeiros arqueólogos, dende Maciñeira, dende Cuevillas, se fixo a observación de que a menudo os túmulos se situaban a rentes, a carón de camiños. Temos aquí un túmulo e dúas cámaras, unha do norte e outra do sur, a zona de Redondela, de Monte Penide. Ben, fixemos un estudo hai uns anos sobre a zona do Barbanza que deu lugar a un incremento exponencial do número de túmulos coñecidos, pasan dos centenares, agora xa son máis de 209, xa hai algúns máis. Pero, bueno, hai un colega, non eu personalmente, senón o meu colega Carlos Rodríguez Rellán, profesor en Lisboa, fixo un xogo. Aquí temos, esta é segundo unha publicación que xa hai uns anos de cartografía histórica, entón serían os camiños xacobeos, digamos, as vías secundarias, os camiños xacobeos na zona do Barbanza. E é curioso que os túmulos se ven coinciden con algunhas destas vías, realmente se manteñen un pouco ao marxe. Dá a impresión que o movimento destas xentes seguía outros parámetros, outros intereses que os que movían a xentes que se desplazaban pois, a Santiago por motivos de peregrinaxe. Bueno, se fixeron unha serie de análises xerando o azar, toda unha serie de camiños, de rutas posibles, e ao final se concluí que as áreas que, digamos, con maior posibilidade de ter sido transitadas no neolítico coincidían aquí con esta zona e tamén con esta. E efectivamente, aquí na zona, na área baixa, aquí hai un número relativamente importante de túmulos, pero sobre todo nesta zona é onde se dá unha gran densidade de monumentos. Así que, bueno, así como os paleolíticos tiñan certa relación na súa ubicación cos camiños xacobeos, sexa orientados ao longo no remate do camiño primitivo, do camiño francés, dá a impresión que os constructores dos túmulos en gran medida se mantiveron alleos ao que logo sería o gran movimento de peregrinaxe como demostra pues, estas vías secundarias publicadas hai uns anos por Nartis e outros autores. E, bueno, pois, máis nada, casi me quedo aberto, non quero, creo que xa me estendín 3/4 de hora, xa que estaba xa rozando xa o perigo de excederme no tempo
tempo asignado. Moitas grazas pola súa atención e quedo aberto ás súas cuestións. Si é que podo, e intentarei contestalas na medida posible, porque claro, abarcamos un mundo moi amplo. Moitas grazas. Moitísimas gracias, Ramón, pola túa interesantísima Vou conferencia. deixar de compartir. Seguro que vai a provocar cantidad de dúbidas, de preguntas, entonces, sobre esta intervención. Agardamos as vosas preguntas, as podedes formular por escrito na página de Facebook do Concello de Marín, e mentras van chegando esas preguntas sobre esta intervención de Ramón Fábregas, vou facer unha pregunta. Que non sexa difícil, No, por suposto, por suposto. A pregunta, bueno, aquela que me pasaras antes, non? Que estamos en directo. Bueno, quería preguntarche Sí. si existe algún sitio en Galicia ou no ámbito da Península Ibérica, no Neolítico ou no Bronce, que teña connotacións propias que lle pudiéramos chamar ou por menos sospeitar que un lugar ceremonial ao que se tiveran desplazado xentes de certas distancias, non da contorna, sino de certa distancia. A ver, non tan claro, non tan nidio como pode ser o exemplo de Poverty Point. Por falta de tempo, decidindo incluir o caso clásico europeo, que é Stonehenge. Cada vez está máis claro que un gran centro de peregrinaxe, e ademais tamén, igual que Poverty Point, durante centos de anos. Non me ven á cabeza agora mesmo un sitio comparable, nesa escala, digamos, de complexidade. Agora, é certo que, por exemplo, algúns dos grandes recintos de fosos, que se coñecen no sur da Península Ibérica, estou pensando, por exemplo, no Alentexo, o de Perdigois, os sitios como La Pijotilla, ou sitios, por exemplo, como Valencina de la Concepción, en Sevilla, que teñen unha mistura de construcións a base de foxos, a base de combinados ou non con terrapléns, restos de non tanto de habitación como de consumo, de consumo eventual, a mellor de comida, o sea, feiras, para entendernos, feiras e festexos, non? E ao mesmo tempo, estes sitios tamén, en determinados momentos, actúan como lugares de enterramento. Son focos nos que, por exemplo, en Valencina de la Concepción, no conxunto monumental, hai uns tremendos monumentos megalíticos. En Perdigois hai sepulturas de tipo tolos. En La Pijotilla tamén. Entón, bueno, sí que creo que os hai, quizáis non tan estudiados ou que non teñen non son tan complexos, non son tan espectaculares, tan monumentais, quizáis, como eses casos clásicos, non? De Stonehenge ou, digamos, pois, os Moai da Illa de Pascua, é dicir, cousas que, claro, chaman moitísima atención. Pero, sen dúbida, houve tamén estes centros que actuaron como focos, como referentes para poboacións que a mellor se desprazaban decenas ou quizáis centos de kilómetros en determinados momentos do ano para xuntarse ali. Temos varias preguntas. Esta pregunta, si é posible que algunha concentración de túmulos en Galicia funcionara como santuario, como lugar de peregrinaxe. É factible, sí, sen dúbida. É dicir, estou pensando sitios como as Chans do Iroite, no Barbanza, con esa gran densidade, Monte Penide, o San Vicente, creo que recordar, non? Zona de Pico de San Vicente. Bueno, Chanda non recordo agora o nome. Tiña que recordar a mía que estudei ese sitio.
Ou, por exemplo, a necrópole da Cruz de Santa María do Incio, por Santa exemplo. María. Sí, sitios onde durante posiblemente varios séculos se construen pues, un gran número de mámoas. Sen dúbida, eses lugares debían estar dotados dunha certa atracción, ¿sí? que fai que a xente pois continúe, ¿sí? Mesmo xa con costumes funerais diferentes, porque podemos encontrar grandes túmulos megalíticos, logo xa túmulos máis pequenos que non conteñen cámaras pétreas, ou mesmo xa pois, tumbas destas ocultas de tipo de sepulturas planas ou cistas. En outras palabras, sí, é moi probable que podamos falar, sí, de centros que quizáis sexa exagerado decir centros ceremoniais, pero quizáis non, pero centros, lugares referenciais, lugares con unha connotación con un forte significado simbólico ao longo dos séculos, sí. Moitas gracias. Outra pregunta. Esta persoa nos pregunta se sabe, no enterramento da rapaza do Bronce en Dinamarca, por que non apareceron os osos? Sí, eso non me expliquei eu. As veces que andas con presa, non é que os quitaran ni nada, non. É que o carballo e a humedade xera un ambiente moi ácido. E ese ambiente é moi bo para conservar a madeira, pero os osos acaban con eles. E os dentes tamén resisten, os cabelos resisten, pero os osos quedan completamente comestos. O sea, é un problema de tipo microambiental, o que motivou a perda dos osos. Nos preguntan tamén se algunhas das grandes estacións de petroglifos poderían ter un carácter de culto ou peregrinaxe, semellante a un santuario, no que se reunirán xentes chegadas de distintos lugares. A ver, eu diría, en xeral diría que non, en xeral, pero hai unha serie de estacións que son moi rechamantes, polo espazo no que se localizan, pola área, digamos, pola existencia dunha superficie fronte a eles, polo tamaño das representacións. Estou pensando, obviamente, no gran conxunto de armas de Auga da Laxe, en Vincios, en Gondomar. A verdade. É pena, é verdade, este é un país que é moi difícil para documentar certas cousas, porque é un país ácido, un país ácido no sustrato, que se come, por tanto, se come o material orgánico. Logo é un país no que hai os fenómenos erosivos son bastante fortes, continuados, a sedimentación non é fácil, e entón é verdad que cando se fixeron ali algunhas sondaxes, pois é verdad que non se encontraron evidencias claras, digamos, de que houvese, pois eu que sei, xuntanzas. Agora, a min, ese sitio, por exemplo, sí que me suxire non a min, sino outros especialistas, o teñen dito antes que a min, e con máis criterio, dende logo, me suxire esa posibilidade, de que fosen áreas onde, pois, bueno, se xuntara a xente. Hai que ter en conta, ademais, no caso da Auga da Laxe, e isto é unha pequena obsesión miña, que nunca conseguín ver esos materiais, non sei onde están, pero sei que en prospección se encontrou a uns 100 metros aproximadamente da Gran Rocha de Auga da Laxe, se encontraron cerámicas que, creo recordar, polo que me teñen dito que serían máis ou menos da idade do bronce, unha cousa así. É moi interesante estudalas, porque poderían falarnos a mellor de este tipo de actividades. É dicir, evidencia de consumo, de reunión, etc. Nun momento, pois, máis ou menos paralelo. As alabardas sabemos que son dos inicios da idade do bronce, porque son reproduccións de útiles metálicos, do bronce inicial. A verdade é que, en concreto, ese lugar ali no Galiñeiro, sí que un se pode imaginar un lugar de reunión, porque é un sitio espectacular. É espectacular. É espectacular. Temos outra pregunta que nos fala de si o que coñecemos como Camiño de Santiago pode ter a súa orixe no Paleolítico. Bueno,
se cadra Eso moito dicir. Claro. Pero bueno, a ver, o que sí é certo é que o parte do Camiño de Santiago sigue algunhas das rutas naturais e vai a través das claves de paso que, lóxicamente, empregarían tamén pois, os paleolíticos e os neolíticos antes deles, porque a xente, sempre eu digo aos meus alumnos, a xente do pasado máis pretérito puderan ser primitivos, puderan ser tecnolóxicamente máis atrasados que nós, pero parvos non eran, eran xente, porque se o fose non estaríamos nós aquí, que somos os seus descendentes, a fin de contas. Entón, sí, é verdad que unha parte, polo menos, desas vías actuais serían empregadas, claro, por estas xentes, para os seus desplazamentos locais ou interregionais. Tamén nos preguntan si se teñen atopado mámoas en Galicia, cuentas de ámbar ou outros obxetos que teñan unha procedencia doutra parte da Península Ibérica ou de Europa. Sí. Quero recordar, falo de memoria, espero que non me estea escoitando a excavadora, por se acaso me tapata, pero quero recordar que, polo menos, en Chousa Nova, e non sei se nunha das mámoas que escavara Sobrino, no Morrazo, se falaba creo, Sobrino, o cando se fixo o estudo dos materiais dunha doa de ámbar, e quero recordar, no caso de Chousa Nova, certamente creo que incluso por analíticas, creo recordar, casi seguro, que hai unha ou dúas doas de ámbar. O que non lembro agora é a procedencia. Creo recordar que non son bálticas, pero en todo caso son foráneas, vamos. E despois, bueno, outros materiais, as varicitas. As varicitas que, bueno, sin analizar tampouco se pode asegurar, pero nós agora temos algunha analizada, por exemplo, na zona non de Mamo, pero na zona de Barbanza e proceden de Zamora, por exemplo. Entón, penso que tamén algunhas das doas de varicita terán, algunhas, por lo menos, terán esa procedencia zamorana. E logo, bueno, temos agora mesmo un traballo en prensa dun machado xa que leva moitos anos ali no departamento, que é o machado de Xadeíta, de Vilapedre, e as analíticas que temos din que é alpino, o machado, a materia prima é alpina, posiblemente o diseño do machado é bretón, e moi probablemente, isto por os estudos, bueno, na pescuda que estuvo facendo Carlos Rodríguez Rellán na documentación, posiblemente vendo a Santiago de la Iglesia lle chega as súas mans logo de escaravellar alguén ou destruir unha mámoa na zona de Vilapedre, en Vilalba, non? É dicir, sí, claro. Moi ben. Ben, pois xa son horas de ir pechando esta primeira, non vamos a esgotar o noso primeiro conferenciante. Damos as gracias ao profesor Fábregas por esta estupenda intervención. Damos gracias por ter participado nesta inauguración das Xornadas Blanco Freijeiro, nesta 19ª edición, e o despedimos, agardamos que ata pronto, ata unha pronta intervención. Encantado. E vos citamos mañá á mesma hora, ás 8 da tarde, co segundo relatorio. Teremos o profesor Fernando López Ansina, daremos un salto no tempo, nos meteremos xa no medievo e escoitaremos a súa intervención, Santiago o Maior, a súa casa en Compostela e os camiños de peregrinaxe. Boas tardes e ata mañá. Moi ben, boa noite, casi. Sí, de verdade. Moi ben. Veña, hasta loguiño.